ainda falta xente, pero dignos que debemos empezar, se non quedamos sin tempo. Bueno, eu non me Silva, pero o meu nome nin a miña persoa conta nada aquí nesta sesión de hoxe. O importante é o relator que vai falar despois, Xosé Mariño, o que sei que coñecedes moitos. Eu non coñecía e tiña unha gran curiosidade por coñecer. Da lectura da nota biográfica que nos pasaron, a min sorprenderonme ou quedaronme tres cousas grabadas, que quero subliñar. Primeiro, a capacidade para unir investigación e divulgación. Ten moito que ver co acto no que estamos, pero é que non é nada habitual que a xente investigue e ao mesmo tempo sexa un divulgador importante. Isto é fundamental, seguramente en todas as investigacións, pero nas relacionadas coa lingua, creo que con moito máis argumento ainda. Esta é unha cuestión. Unha segunda é, pola súa trayectoria vital, que conxuga iso que os que seguimos en Dovellos sabemos que formaba parte do discurso histórico do galeguismo, ese afán de conseguir a universalidade a partir do local, ou esa fusión do local e do global, desa clase do glocal que agora se usa por algúns sociólogos, formado aquí en Santiago, profesor na Universidade da Coruña, e anda polo mundo adiante, colabora en investigacións en centros de referencia internacionais, etc. E unha terceira cuestión. Esta mañá alguén de aquí da mesa decía que era un único filólogo na mesa, o cal é unha curiosidade nun acto destas características. Tamén me parece relevante a súa capacidade para fusionar ou para unir unha formación e un traballo no ámbito das ciencias experimentais ou das ciencias da saúde, a formación que ten, coas humanidades. Tamén se sinala na nota biográfica. Ás veces parece que establecemos fronteiras entre eses dos mundos. É importante atopar xente que sabe traballar nun campo e, ademais, conectar co outro. No que se refire ao seu relatorio, non vou dicir casi nada, porque ten que ser o que fale, pero tamén me chamou a atención o título. O título ten dúas partes, un título e un subtítulo. Primeira parte daba a sensación de que pretende dar unha orientación autobiográfica, non sei, as linguas de Baixeu, a miña lingua de Baixeu, ou así, non? Está aí, a miña lingua de Baixeu, sí. O que me imaginaba é que, ainda que a formulación poida parecer autobiográfica, estou seguro que é unha pregunta que nos facemos todos, ou que nos debemos facer todos, non? Que pasa, non? Na nosa relación coas linguas. E a segunda parte, esa relación que as reflexións que establece entre a linguaxe e a mente, entre as linguas e o pensamento, que é unha idea que os que estudamos filoloxía sabemos que xa a lingüística intentou abordar en momentos bastante remotos, pero sempre desde unha posición especulativa, idealista, non sei se é romántica. O importante é que agora isto se aborda, se traballa desde o ámbito da investigación empírica, isto é moi importante. É moi importante, el traduce en varias preguntas que aparecen tamén no resumo do seu relatorio, que a min tamén me pareceron moi relevantes, que pasan na nosa mente cando nos chegamos e nos introducimos e nos imos apropiando da linguaxe, que pasa cando funcionamos con máis dunha lingua, como interacciona iso. Isto é moi relevante tamén para debates como que estamos tendo agora socialmente sobre a cuestión do plurilingüismo, de se as linguas se suman, se engaden ou entran en conflito entre elas, esas temas que moitas veces reproducen mitos e fundamento científico. E a terceira, que tamén ten que ver co título directamente, é se as linguas transforman o pensamento ou se hai unha interacción entre linguas e pensamento e, por tanto, se hai unhas linguas que construen un pensamento de unha determinada maneira ou doutra. Quero dicir que estou realmente ansioso de escoitalo e, por lo tanto, se uso para ti todo. Gracias. Grazas, Bieito, pola presentación. Non creo que sexa que de cumplir todas as túas expectativas. Pero bueno, é un placer dar unha charla antes de Vicente Moedano, porque xa utilizo a súa posta en escena, tamén sería. Porque as luces e todo eso é cousa que trae Vicente para
para notar eso e que usa todos os seus espectáculos, que é un traballo extra que sempre está aí por detrás. Bueno, moitas grazas a Susana Mayo, que non sei onde está, e toda a organización do Consello da Cultura Galega, e Adolfo, que está aí con todos os trebellos técnicos. Eu vou falar de algunhas relacións que existen entre esa protuberancia que todos tedes aí dentro do cráneo, ese oso tan duro, seguro que xa comprobaste unha vez a súa dureza, que ten a misión de protexer esa protuberancia de células, como decía, ¿no? Que é a encargada, a protuberancia chamase encéfalo, de construir, de producir tres características que son esenciais da natureza humana, absolutamente esenciais, e que todos vostedes que pensamento mente autoconscientes ou desconscientes de que existides, vos recoñecedes cando vos ponedes diante dun espello, son fantos, son máis, e moitísimo menos. Tedes pensamento simbólico, manexades sen ningún tipo de problema, relacións de referencia entre ideas, alguna representación arbitraria desas ideas ou de objetos que están na realidade. E, ademais, manexades algo que é extraordinario, que é un formato específico de pensamento simbólico que é a linguaxe. Sobre todo na linguaxe, que é probablemente a característica que máis nos define e que máis marca que somos os seres humanos modernos, os homo sapiens, porque humanos tamén eran homo habilis, homo antecesor, homo erectus, homo heidelbergensis, todos estes, non? Pero agora, cando digo humanos, vou a referirme a seres humanos modernos, homo sapiens. Ningún outro ser no universo que coñezamos manexa linguaxe, pero nin para atrás. Non hai un salto cualitativo moi importante. Por suposto que os animais teñen sistemas de comunicación, o que se chama sistemas de comunicación animal, porque non son linguaxe, e isto o quero deixar claro, así xa de entrada, porque despois moitas veces en moitos artigos ou medios de divulgación ou en libros, incluso libros sobre a linguaxe, se chama linguaxe a cousas que fan os animais, pero non teñen linguaxe, esencialmente por tres aspectos que podo marcar. Os sistemas de comunicación animal non teñen sintaxe, non se observa que teñen sintaxe. Nós na linguaxe podemos unir distintos elementos, distintas palabras para producir significado novo, pero eso non o fai ningún animal, ou pode facer con un entrenamento bastante intensivo en laboratorio. Pero así, de entrada, de maneira automática, visceral, non son que de producir sintaxe. Non teñen tampouco o que en lingüística se chama desplazamento, capacidade de facer referencia ao pasado ou establecer plans de futuro. Os sistemas de comunicación animal, excepto hai unha interesante excepción a algúns himenópteros, especificamente nas abellas do mel, pero non teñen as outras características. O desplazamento consiste, como digo, en facer referencia ao pasado, ao futuro, e movernos sin ningún tipo de problema no tempo e no espazo. Os sistemas de comunicación animal fan referencia ao inmediato, sempre ten que ser algo que este dentro do alcance dos sentidos, fan referencia a ese preciso momento de tempo. O que se manexan non son símbolos, son índices, son signos indiciales. Cando empezas a meterte no mundo da lingüística aparecen un montón de termos que eu procurarei non confundirme nos termos que utilizo de lingüística. E non hai simbolismo. Consíguese que algún animal manexe símbolos cando se entrenan en laboratorio durante longo tempo, en concreto algúns bonobos, por exemplo, que conseguiron manexar símbolos. Pero nada deso é linguaxe, son sistemas de comunicación animal. Nos, os seres humanos modernos, temos a linguaxe e tamén temos os sistemas de comunicación animal, que isto é interesante tamén telo en conta. A parte desto que estou facendo agora, pois temos o sistema de comunicación animal que, por exemplo, se ven moi claramente nas respostas que son estereotipadas, automáticas, codificadas genéticamente e que non podemos reprimir ou que nos costa reprimir. Algúns investigadores teñen estudado ata 22 tipos distintos de respostas que podemos producir coa nosa cara. Así que tamén temos sistemas de comunicación animal, non? Ademais da linguaxe. Isto, por lo tanto, é algo único. Utilizamos para dúas cousas, esencialmente, para pensar. Marilar Alexandre esta mañá o repetiu 2 ou 3 veces, que pensamos con palabras.
E temos tamén un sistema de exteriorización desos pensamentos, que normalmente, cando pensamos na linguaxe, pensamos únicamente na exteriorización oral, pero non, isto é unha parte que, para Noam Chomsky, para este lingüista, non ten moita importancia realmente. O importante é a súa capacidade de ponernos a pensar. Combinando as dúas conseguimos cousas extraordinarias, como o que estou facendo agora, que é un implante mental en todos vos. Eu teño o pensamento de cada un é completamente intransferible, al principio. Non hai maneira de meterse na mente de outra persoa. Pero, en virtude das capacidades lingüísticas, eu agora mesmo teño un fluxo mental, unha secuencia ordenada gramaticalmente de palabras. Vou acelerado porque quero decir moitas cousas en 55 minutos. Esa secuencia ordenada gramaticalmente de palabras que é íntima miña, podo exteriorizala, produce unhas vibracións do ar, vostedes uns barómetros de precisión aos dous lados da cabeza que transforman iso de novo en descargas eléctricas moi similares ás que teño eu agora mesmo na miña cabeza, é iso que vos estades percibindo como que me estades a escoitar. De maneira que calquera cousa que se me pase a mí pola cabeza podo implantala nas vosas mentes de maneira instantánea e simultánea. Isto, imaginade o importante que tivo que ser esta historia para o desenvolvemento das sociedades humanas nos últimos 2 millóns de anos. Non hai nada que se lle pareza en ninguna outra parte do universo de seres vivos que coñecemos neste planeta. A neurociencia pois fai o que pode para tratar de comprender esta máquina tan complicada. É realmente complicado porque é complicado meterse dentro dun encéfalo dun ser humano. Non deixamos que nos abran a cabeza para facer experimentos. Por eso, a neurociencia vai avanzando moi lentamente respecto a isto. Todo o que se vai recompilando pois, estivo ata hai pouco case sempre relacionado con traumas, con problemas, con persoas que sufren algún problema e aproveitase de estudios, non? Unha persoa que ten afasia, miras que problema ten para que non poida falar correctamente. Así que, seguro que xa sabedes que desde hai tempo temos, esencialmente, hai dúas zonas de control principais na linguaxe, que é unha cousa que se chama área de Broca, unha cousa nunha rexión, que é a cortiza cerebral, e outra que se chama área de Wernicke, que está nunha zona de asociación parieto-temporo-occipital, se chama. Estas dúas, vos son a maioría, además vos non sodes un público normal, sodes un público especial, que estamos aquí nunha xuntanza para falar, non, de comunicación da ciencia. A de Broca e a de Wernicke, sí que vos son, non? A inmensa maioría, supongo, non? Bueno, pois isto que hai, non sei, hai a mellor 20 anos isto que podíamos dicir desde o mundo da neurociencia. Non é doado, como digo, meterse dentro da cabeza dos seres humanos. Os avances foron así, pouco a pouco. Hai momentos especiais, non, na historia. Por exemplo, un trauma moi importante que sufriu a nosa civilización hai, pois, a mediados do século pasado, a Segunda Guerra Mundial, converteuse en centros de experimentos de maneira inadvertida. Produciu a Segunda Guerra Mundial, como sabedes, millóns de mortos, imaginado o número de feridos que produciría esa guerra. A un médico ruso, Alexander Luria, se lle ocorreu aproveitar esa desgraza para estudar as persoas que non morreron cando lle metían un balazo na cabeza. É dicir, tens unha persoa normal, sabes como é, o experimento consiste en pegarle un balazo, o inimigo le pega un balazo, e ti despois ves como queda, e estudas, e sempre que se pode, cando se estuda un ser humano, vas a algo que non podes estudar en ningún outro animal, que é a linguaxe, porque non existe ningún outro animal, e por eso sempre se foi avanzando moi lentamente. Luria ten un libro extraordinario sobre varios centros de persoas que estudou, e vai describindo con detalle como era esa persoa, bueno, o que pasaba, como foi a súa lesión. E así se foi avanzando ata aí nada. E precisamente por este problema é moi importante o avance que se está producindo, como ben sabedes, nas técnicas de imaxe. Todos tedes visto este tipo de imaxes que son un avance grazas ao desenvolvemento da física de partículas, da tecnoloxía asociada para poder meter a unha persoa dentro destos imanes de gran potencia, que ten 2 Tesla, 3 Tesla, 5 Tesla. Ten unha capacidade, como sabedes, de medir a actividade específica de grupos de neuronas. Estas técnicas de imaxe, isto é unha resonancia magnética funcional, ata hai moi pouco. Realmente,
non tiña moita resolución, nin espacial, os píxeles eran moi grandes, nin temporal, había que estar moito tempo metido para sacar unha única foto. E isto foi cambiando. Con todo, cando apareceu esta técnica, pois como vos decía, o primeiro que se fai cando temos unha técnica que nos permite meternos dentro da cabeza do ser humano é mirar a linguaxe. Porque, como acabo de decir, vou a repetir, non se pode facer ningún outro animal, entón sempre miras isto, esta é unha imaxe xa bastante antigua. Se foi refinando a tecnoloxía e agora se poden facer resonancias magnéticas funcionais en recén nacidos de 2 días, que é o que ten esta cabeza, 2 días. Isto permite cosas fascinantes, como observar como vai producíndose, que modificacións se poden ir producindo ao longo do tempo. Na historia da ciencia nunca se tivo esta capacidade ata aí nada, ata aí uns poucos anos. Estas áreas de Broca e de Wernicke que na inmensa maioría das persoas están no hemisferio esquerdo, pero tamén poden estar no hemisferio dereito. Cando nacemos, o que parece é que están nos dos hemisferios e despois se produce unha lateralización, e cando esa lateralización non se produce de xeito correcto, pois xurden problemas como, por exemplo, a dislexia, parece que está relacionada con esta lateralización. Estas técnicas de imaxe tamén permiten, ademais de sinalar o psicodedo, donde hai actividade tamén, estudar os tractos, as conexións, as autopistas da información entre as neuronas. E, por exemplo, se poden facer tamén tractografías, aquí non se ve, aquí está o encéfalo, das conexións entre a área de Wernicke e a área de Broca, que está por aquí. Isto é un adulto, o que se ve agora por primeira vez, isto nunca se pudera estudar, así con esta resolución, é que nun ser humano acabado de nacer, a conexión entre a área de Wernicke e a área de Broca ainda está sin facer, como a autoestrada entre Lugo e Santiago, queda aí pouco. Está sin facer e despois se vai desenvolvendo. E o fascinante que agora se poden correlacionar. Esta persoa non tens que meter contigo, non? Nada, para meterse dentro, nem esperar que lle pase nada. Podemos estudiarlo así bien, non? Podemos ir mirando como vai xuntándose isto e que cambios hai nas súas capacidades lingüísticas. Cando se remata a autoestrada, pois coincide máis ou menos cos 2-3 anos que cando hai esa explosión de botarse a falar. E isto tamén se pode estudar, grazas a estas técnicas de imaxe, en persoas que falan máis unha lingua ou que aprenden de maiores unha lingua nova. Este é un experimento no que se estudou, estes son os resultados de imaxes tomadas por resonancia magnética. Persoas que se les ensinou de adultos chinés, non lle puxeron fácil. Chinés. Creo que a lingua nai era o inglés. Era en California, Estados Unidos, se fixo isto. E nada, simplemente para poñeros un exemplo de como as persoas que tiveron como maior facilidade para aprender unha lingua nova de adultos tamén se observou que tiñan unhas conexións máis fluidas entre estas dúas rexións. Era simplemente un exemplo. Quería mostravos esta imaxe e a seguinte, que son o refinamento máis actual que hai agora destas técnicas de imaxe. Isto é absolutamente maravilloso, deixadme antes que vos conte. Estos saíos publicouse hai ano e pico. Son experimentos de resonancia magnética funcional que non se utilizan nos hospitais, se fan probas para tratar de definir a técnica, e aquí o que se fixo foi poñer as 7 persoas a escoitar un programa da Radio Pública Estadounidense durante 2 horas, que é un programa así de novelas ou de contar cousas. E despois destas 2 horas xa podía ser detectida a novela. Escoitando eso, se correlaciona que zonas do encéfalo se activan, da cortiza cerebral se activan, cando aparecen as palabras concretas, e se fai por medio de todo eso. E resulta que xurde algo maravilloso, porque, como vos decía, ata hai moi pouco se tiña a idea de que había 2 zonas específicas da linguaxe Broca e Wernicke, as conexións e pouco máis, e que era como territorio exclusivo ou preferencial do hemisferio esquerdo, pero resulta que cando se fixo este experimento o que xurdiu foi bastante inesperado, e é que as neuronas que se encargan de xestionar, de almacenar o significado das palabras están distribuídas por toda a cortiza cerebral dos 2 hemisferios, e ademais están organizadas segundo o significado, que aquí está indicado con cores, de tal maneira que as palabras que teñen significados similares están
codificadas por neuronas que están físicamente próximas unas ás outras. Isto é o que se chama o mapa semántico do cerebro, e é algo extraordinario para así todas as persoas que levan tempo tratando de estudar ou comprender como os seres humanos manexamos isto. Isto pode estar relacionado con o feito de que sexamos moi cabezones. Vou volver a ver dentro de pouco isto. E outra cousa é que tamén se desenvolveu, se acelerou bastante a resolución espacial, temporal das resonancias magnéticas. De maneira que, sabedes que normalmente, ou así, a tecnoloxía actual que hai nos hospitais para facer unha resonancia magnética, un biólogo a fixestes, algo de vos, ou tedes algún familiar que fixo coñecido, hai que estar bastante tempo parado, quieto dentro de ese espazo, pero se acelera, se pode tomar unha resonancia magnética en un segundo, se poden facer películas dos cambios. Eso dá lugar a que por primeira vez podamos observar como se modifican os músculos da cavidade bucal da larinxe cando falamos. Isto nunca se vira, non había maneira de verlo coa resolución que ides ver agora. Somos os únicos animais coñecidos que temos unha conexión directa entre a corteza motora primaria, as neuronas que dan as ordes de movimentos voluntarios, coa larinxe. Non hai ningún outro ser vivo coñecido que controle voluntariamente con tanta precisión a larinxe. E somos os mamíferos coñecidos que temos máis conexións cos músculos da lingua. A lingua, larinxe, o padal, os labios, e agora esta persoa comeza a falar. Entón podedes fixarvos nos movimentos que fai a lingua, a capacidade extraordinaria que temos para modificar a forma da lingua, como o padal bloquea en distintos momentos, en distintas zonas, como sube e baixa a larinxe. Isto é importante, porque se consideraba que estaba máis ou menos bastante fixa realmente cando se fala. Non é así? Como podedes ver, está falando en alemán. É verdade, está feito aí no Instituto Max Planck. Ben, pois esta é a habilidade que todos temos así de entrada xa. Vennos de serie. Como, en principio, a inmensa maioría dos humanos non temos dificultade para aprender e aprender a lingua. As linguas nais, pois xa casi o damos así como por sabido. Hai un misterio moi interesante, hai moitísimos misterios, pero un dos que a mí me atrae moitísimo desde hai 2-3 anos é un dos problemas máis grandes que hai na ciencia, aparte de que hai antes do Big Bang, de como se produce a mente consciente a partir da actividade encefálica, é de onde demo saiu a linguaxe. Como foi o seu proceso evolutivo? É moi complicado, porque non deixa fósiles as palabras. Quero facer un comentario evolutivo. É algo que tivo que ocurrir, todas as pistas indican, é algo que tivo que ocurrir nos últimos 2 millóns de anos. Non sabemos se os Homo sapiens somos a única especie que ten esta capacidade, ou se xa xurdiu antes, ou probablemente xurdiu pouco a pouco, porque son varias capacidades que se van interaccionando, as tres que vos decía antes, mente consciente, pensamento simbólico e a linguaxe como tal, que van interaccionando coas habilidades manuais, con outras cousas, e con as interaccións sociais. É posible que algunha outra especie, Homo neanderthalensis, heidelbergensis, tivese, se non linguaxe como a nosa, pois algo, ao mellor, bastante similar, ou casi tan avanzado. Todo isto vai paralelo, como estaba dicindo, isto é unha interpretación, estes mapas, estas historias poden moverse para diante ou para atrás, pero vai en paralelo, en calquera caso, ao uso de ferramentas e a complexa vida social que temos os humanos modernos. Somos seres hipersociais, precisamos a vida en sociedades, precisamente que non teña vida en sociedade, que non teña alimentación sensitiva do entorno social, non se desenvolve, non é cognitivamente coherente. E se me dá tempo, vos pongo un exemplo ao final. Todo isto de que as pistas apunten a que ocurriu nos últimos 2 millóns de anos, pois son moitas. Simplemente vos vou contar unha. Hai moitas pistas, porque aquí, vos digo, hai pistas que veñen do uso de ferramentas ou das interaccións sociais. Pero vos conto unha para contarvos así, porque quero poñer un exemplo que é bastante interesante. Nos últimos 2 millóns de anos, se miramos así a linaxe evolutiva que conduce aos seres humanos, pasa algo moi rechamante cando se miramos fósiles. É que a capacidade craneal aumenta moitísimo, se triplica.
é moi claro o aumento da capacidade cranial. E como vedes, por exemplo, acabo de amosaros ese mapa semántico, utilizamos toda a cortiza cerebral para almacenar o noso dicionario. Todos vos manexades cando menos 60.000 palabras. Unha persoa así que teña unha educación normal na sociedade occidental, calculase que manexa cando menos 60.000 palabras. Hai un aumento enorme do tamaño encefálico nos últimos 2 millóns de anos, e isto ten consecuencias, curiosamente, no desenvolvemento ontoxenético, que é o desenvolvemento que todos temos desde o momento da concepción ata o momento ata a idade adulta, que neurolóxicamente pois coincide cos 20-22 anos, máis ou menos. E o asunto é que, como nos volvimos cabezóns, somos uns seres tremendamente cabezóns para o tamaño do noso corpo, temos unha protuberancia desproporcionada de células aí dentro da cabeza. Isto dá lugar a un problema evolutivo, un dilema evolutivo moi interesante, que ten consecuencias no desenvolvemento ontoxenético da linguaxe, que é o dilema obstétrico. Seguro que moitos coñecedes o dilema obstétrico. Eu comento brevemente. O dilema obstétrico é un problema que hai relacionado co parto nos seres humanos modernos, que non é sinxelo. O cabezón, que decía o cabezón do bebé, ten que atravesar o que se chama o canal do parto formado polos osos da pelvis femenina. Te pasa moi axustado. Isto non tiña por que ser así. Que pasa coa persoa que está manexando a evolución? Porque non ensancha a pelvis. Hai que ir, ademais, dando uns xiros específicos para que o bebé poida sair de maneira sin dano. Nos nosos parentes próximos vivos, máis próximos, os chimpancés, non pasa eso, non é algo que teña que ocurrir. Saben, si viste esa película esta de Monty Python, que está unha cristiana está lavando e lle cae o fillo, pues así lle pasa aos chimpancés, non? Isto dá lugar a un dilema evolutivo e é, se temos un cabezón tan grande, como é que non se modificou a pelvis? O asunto é que a estructura, a arquitectura formada polos osos da pelvis é tamén importante para a postura erguida e o bipedismo, que son tamén esenciais para a nosa supervivencia, cando menos nos últimos 2 millóns de anos. Así que como se soluciona este problema? Porque o encéfalo dos bebés, unha vez que nacen, ainda se multiplica por 4 centímetros. E aquí xa a resposta ao problema. O problema, o dilema obstétrico solucionase nacendo a medio cocer. Nacemos cando ainda estamos a medio facer. Non ten por que ser así. Esta condición que se chama artificialidade é algo que ocorre tamén en outros animais, pero non é normal. Os seres humanos, cando nacemos, somos seres desvalidos, precisamente por isto. Ainda estamos a medio facer, non podemos interaccionar co mundo. Seguro que moitos de vos tedes visto ao mellor dunha granxa un poldriño acabado de nacer. Ponse a andar aos poucos minutos. Aos poucos minutos xa está por aí andando. Pensade nun bebé humano. Aí vai. O primeiro día da súa vida xa está por aí caminando. Isto, que en principio pode parecer unha gran desvantaxe para a especie humana, converteuse nunha vantaxe extraordinaria, porque resulta que, como é así, o sistema nervioso dos seres humanos termina de formar as súas conexións non dentro de unha especie de espazo separado do mundo exterior, sino nunha interacción intensa co contorno social. O contorno social, esa interacción é a que se produce ao mesmo tempo que están establecendo conexións ás neuronas. Nos primeiros meses de vida, as neuronas están ramificándose e establecendo unha cantidad extraordinaria de sinapses, billones con B de sinapsis, con B europea, non con B estadounidense de sinapsis, e despois hai tamén unha poda, porque se producen máis sinapses das que se precisan. A medida que se produce isto, neste mismo momento é cando, por exemplo, fixamos os sons, os fonemas da lingua ou das linguas maternas. Nos primeiros 8 meses de idade, os primeiros 8 meses, o primeiro 8 meses ano de idade, se fixan os fonemas da lingua materna. Isto
Isto é moi rechamante. Aquí o que está pasando este é o momento do parto, do nacemento. Hai formación de sinapse, que é o que indica isto, e tamén formación de mielina, que é unha coberta que aumenta a velocidade de conducción, e outras cousas tamén que ocorren detrás. Non me vou parar con isto. É moi interesante o feito de que os seres humanos, moito antes de comezar a falar, comezamos a falar así, se a cousa vai ben, entre os 2 e 3 anos, como sabedes. Pois as sinapses teñen que ver con rexións do encéfalo que máis ou menos sabemos que están relacionadas coa linguaxe, se producen principalmente nos primeiros meses de vida, e isto é o que se chama, hai aí o que se chama un período crítico que determina que fonemas imos a percibir de adultos. Despois é moi complicado cambiar isto. De maneira que os fonemas que non forman parte do noso contorno lingüístico despois non os vamos nin a escoitar, nin vamos a ser conscientes nin de que existen. Nós somos conscientes de que isto les pasa a persoas que veñen de fora, por exemplo, de Asia, os japoneses, se confunden o noso R e o noso L, non? De rato e de lata, que non é que cando digan cando piden xamón selano, non é que non poidan producir o R, é que non existe esa diferenza para eles. E nos pasa o mesmo con calquer cos fonemas que non formaron parte da nosa lingua materna. Isto ao cabo do ano se fixa. Todos os bebés do mundo, claro, este bebé japonés se nace aquí, pois non ten ningún problema. En principio isto é evidente. Calquer bebé que nace en calquer parte pois ten a capacidade de falar calquera lingua. Hai un aumento enorme de produción de conexións sinápticas, de conexións entre neuronas. Isto é tamén moi interesante, o que citei hai un momento brevemente. Despois hai unha poda, hai unha diminución, se mantén máis ou menos o número de conexións ao resto da vida. Despois tamén hai unha baixada a partir dos 50 anos, 40 e tantos, 50 vai baixando. Se a poda non se produce con esa intensidade que ten que ocurrir, ou se produce demais, xurden problemas como a esquizofrenia ou problemas relacionados co autismo. E, bueno, tamén hai unha enfermidade que todos conhecemos, que é o Alzheimer, que hai unha morte masiva de neuronas, e por eso tamén hai aquí esta baixada. Hai un proceso, por lo tanto, que ocurre ao longo do tempo, que en condicións de normalidade, pois, ten que manter así uns límites concretos. E isto está relacionado, realmente non me vou a ir por outros camiños, coa linguaxe, esta que hai aquí. O comezo de todo. O estaba falando antes con Rosa Amigos, que é fascinante observar como vai producíndose o desenvolvemento lingüístico de un bebé. Eu non teño fillos, pero moitos dos meus amigos teñen fillos, agora vou detrás deles. Así para que pregunto, envíame vídeos, porque me interesa moito me interesa moitísimo o tema. É como máxico, non? Eu estou reflexionando sobre a miña condición de ateo e buscando unha religión que me permita pois entender este milagre da emerxencia da lingua. Sabedes que se produce unha explosión lingüística, unha explosión da capacidade de interaccionar e de producir unha gramática prácticamente sin erros cando chegamos aos 2-3 anos de idade. Unha persoa, a partir dos 12 anos, manexa xa unha cantidade extraordinaria de palabras. Esta é a miña sobrinha Celia, tamén me persigo, vou preguntándole como vai. Con 2-3 anos, pois podes falar con ela tranquilamente. Así, mucho normal, fala. Así xa produce unha oración que ten sentido. Isto que é tan complicado e que ainda non sabemos como se fai, que precisa unha coordinación motora impresionante, como acabades de ver nesa resonancia magnética, nese vídeo de resonancia magnética, se produce rapidísimo. Con 3 anos de idade, con 2 anos de idade, a Celia lle das un lápiz e lle dices que pinte algo, pinta unha marchada. Algo que nos parece como moito máis fácil. Isto creo que pintou con 4 anos, e isto con 5. É unha persoa que con 5 anos xa fala perfectamente é incapaz de ter un control preciso dos músculos, das extremidades distais. Isto nos indica o impresionante que é esta capacidade que temos os seres humanos de desenvolver a lingua materna ou as linguas maternas. Bueno, esta era unha introducción que quería facer, que xa é unha introducción que é casi toda charla, porque Susana Mayo, cando me escribiu, me
me comentou en concreto que tamén fixese referencia, se podía, ao bilingüismo, a esta capacidade, ou plurilingüismo, como poño aquí, que temos os humanos de manexar varias linguas, porque é moi interesante. E ademais é algo que se está estudando intensivamente todo o que se pode desde o punto de vista da neurociencia. Esta condición, que é a condición normal, falar máis de unha lingua é o normal no planeta Terra, non? Así, falar únicamente unha lingua pois é algo que pasa en Albacete e en Aio, non? Así, non sei se é Albacete aquí, pero o normal é falar, manexar máis de unha lingua, é a condición habitual. Entón eu pensei en comentar algúns detalles relacionados con isto, non? Con falar máis de unha lingua. Un deles, bueno, hai moitos, pero relacionado co desenvolvemento, pois hai moitas cousas nos traballos científicos que se van facendo. Se están estudando bebés acabados de nacer, se fan experimentos con eles. Aí non se lles pide un consentimento informado, ainda non saben firmar, pero se lles pide aos pais que se fan experimentos de psicofísica e cosas así. E hai cosas moi interesantes. Por exemplo, como é, sabes que esta é unha das preguntas que deu lugar á lingüística moderna que se plantexou Noam Chomsky, como non entende que, como parece moi complicado que podamos lanzarnos a falar así e formar unha gramática sin máis pistas, pois ten que haber unha especie de órgano interno da gramática. Pero non me vou meter por aí. Hai como ferramentas que de xeito espontáneo utilizan os bebés para ir adquirindo o linguaxe. E unha destas ferramentas é o que se chama o principio de exclusividade mutua, que quere decir que se ti tes un obxecto ao que xa lle tes unha etiqueta, un nome, e aparece outro obxecto que non coñeces, a palabra descoñecida que escoites nese contorno é probable que sexa a que está nomeando este obxecto descoñecido, non? En principio de exclusividade mutua, porque ademais os bebés estes moi pequenos ainda non saben o que é a existencia de sinónimos, entón non hai sinónimos, non? Así. E parece ser que funciona bastante ben. Pois mirade, un bebé monolingüe, se se lle poñen dos obxectos diante e escoitan unha palabra descoñecida, cando escoitan a palabra descoñecida, miran para o obxecto descoñecido. Aquí se mira o tempo de fixación da mirada, se quedan así. Pois este principio de exclusividade mutua non existe nos bebés bilingües, non o poden ter. Porque se un bebé bilingüe que se desenvolva nun contorno bilingüe ten un obxecto coñecido e outro descoñecido e escoita unha palabra descoñecida, el non sabe, en principio, se a palabra descoñecida fai referencia ao obxecto novo ou é a segunda forma de nomear a outra cousa, porque xa comprende que hai dúas formas de nomear as cousas, que isto é moi rechamante. Non se sabe que mecanismos se utilizan os bebés para solventar este problema, porque realmente non existe ningún problema. Se terminan desenvolvendo unha capacidade bilingüe sin maior historia. Estes son outros experimentos que vos poño aquí de exemplo. Estes son bebés de 4-5 meses de idade. Se fan experimentos con bebés monolingües e con bebés bilingües, é dicir, que viven nun entorno bilingüe. Teñen un altavoz aquí detrás dunhas imaxes dun ser humano e se lles di que miren pa aquí. Entón, poden escoitar a lingua materna ou unha lingua que non forma parte do seu contorno, nin do contorno dos bilingües. Neste caso era o inglés. E as linguas creo que eran castelán, catalán ou algún máis. Es que este é un equipo de investigación de catalán. Bueno, pois pasa algo bastante rechamante. Un bebé monolingüe, que son os azuis, cando escoitan a lingua materna, miran a toda velocidade, non? Así para o altavoz de onde sale a lingua materna. E cando escoitan a lingua que non é a súa lingua materna, pois miran máis, tardan máis en mirar, non lle fan tanto caso, non lle chama tanta atención. Pois resulta que os bebés que viven en contornos bilingües fan xusto o contrario. Xa teñen a cabeza cableada de forma distinta por alguma razón descoñecida. Tardan máis en mirar a lingua materna e cando lles aparece unha lingua descoñecida, elas miran menos que cando se lles fala na lingua materna. E outro experimento, e este parece un... Si non coñecésemos a especie dos seres humanos e fósemos outra especie, nos dicen que somos que antes de hacer isto, nos parecería moi raro, moi difícil, porque resulta que os humanos lemos nos labios moito máis do que pensamos, moitísimo máis. Coñecedes o efecto McGurk a todo isto? Bueno, algúns sí, algúns supoño que sí, que o coñecedes, pero
hai moitos non o coñecedes. Porque agora vos demostro se, bueno, isto funciona dependendo tamén da cabeza de cada un, que lemos nos labios moito máis do que pensamos. Un bebé destas idades, 4 ou 5 meses, si o experimento consiste en poñelos a mirar vídeos sin son de persoas falando nun idioma e que cambian a outro idioma. Son persoas bilingües en 2 idiomas e esa persoa que non produce ningún son porque está apagado o son, está falando nunha lingua e logo fala noutra. Bueno, pois todos os bebés, os monolingües e os bilingües ata os 8 meses de idade detectan o cambio de lingua. Se mirando simplemente para o vídeo, detectan o cambio de lingua. Como se sabe que o detectan? Sempre se mide o seu cambio de atención. Parece ser que é algo que estadísticamente pues, resulta fiable. E a partir dos 8 meses de idade, isto ocurre únicamente cos bilingües e ademais dunha maneira clarísima. Os bebés bilingües de máis de 8 meses de idade, cando están mirando unha persoa falando nunha lingua que dá igual que entenden o que non, nunha lingua que movendo os labios, se cambia de lingua se quedan pillados, non por decirlo así, que é o que indican estas barras para la vida. Son cosas moi rechamantes. E este é un efecto que se chama efecto McGurk, que amosa a vosa capacidade de ler nos labios. É moi interesante porque tamén indica que unha cousa é a percepción sensorial que se percibe e outra cousa é o que está entrando polos vosos sistemas auditivos. Mirade para esta muller, a ver que sílaba di. Tedes que mirar para ela, para que funcione. Okay, here we go. Baba, baba, baba. Que sílaba percibides? Que sílabas coitades? Que está dicindo? Sí, a inmensa maioría, porque isto hai que un problema filosófico no científico que é o escuadro, non? Sabes que non sabemos como percibimos as cousas ou como perciben os demais, temos unha alucinación colectiva estándar, que dicen a neurociencia. Nos temos que poner de acordo para chamarlle vermello a vermello, porque non sabemos como é a vermellez do vermello, non podemos distinguir vermello a unha persoa cega de nacemento, non? A vermellez do vermello, a verdez do verde, a azulez do azul, son cuales, son cualidades indescriptibles. Non me quero liar. Ben, sí, tendemos a percibir tada ou tata ou dada. Agora vou volver a poñelo, pero non miredes para esta señora. Non miredes para mí. Okay, here we go. Baba, baba, baba. Notades algún cambio? Sí. Baba. Bueno, o que está dicindo, en realidad, o que está grabado é baba. Baba. O son, é o vídeo dunha muller dicindo baba. Pero o vídeo non. O vídeo, se vos fixades, non pecha os labios. Okay, here we go. Baba, baba. Fais ese pequeno truquiño. Entón, cando o sistema nervioso ten un conflicto. Porque nos estamos vendo que non pecha os labios. Non pode dicirlo, non hai maneira. Temos ese conflicto e nos inventamos un son que non está dicindo ninguén. O tata ou dada que percibides non existe en ningún lado. Pero, bueno, eso indica dúas cousas, non? Que a construcción, o que estamos percibindo en gran parte unha construcción mental, pero ademais que somos quen de ler nos labios todos, ou nesa maioría, así sin máis. Okay. Isto, pois, o facedes xa desde os 4 meses, tampouco é que... Bueno. Entón, como está claro que o feito de vivir nun contorno no que se manexa máis dunha lingua ten exixencias cognitivas, é moi probable que existan cambios na estructura encefálica. E iso é algo que se está medindo. Eu busquei algúns exemplos para contar que é o que se vai atopando cando se van buscando estos cambios. Por exemplo, como se organiza funcionalmente o sistema nervioso? Pois está relacionado, hai cosas moi interesantes con persoas que son nativas de dúas linguas, teñen dúas linguas nai, ou teñen unha lingua e despois aprenden a segunda máis tarde. Unha das cousas que se observou é que a área esta de Broca, que está normalmente na cortiza frontal do hemisferio esquerdo, isto é o hemisferio esquerdo, ainda que non aparece, están movendo conviven as dúas, é dicir, hai neuronas que están xestionando as dúas linguas. Neste caso era turco e inglés. Mais, se se aprende a segunda lingua, máis tarde, xa non se utilizan as mesmas linguas.
se utilizan áreas, rexións distintas. Estos son experimentos xa relativamente antigos, como vedes os píxeles son moi gordos. Agora, se se repiten, non sei que saldrá. Isto que ocurre na área de Broca non ocurre na área de Feni, que cando tes dúas linguas que se aprende unha máis tarde, sigue utilizándose a mesma área. Iso ten que ver, pois, co tipo de computación que está facendo cada zona concreta, non teñen nada que ver unhas coas outras, a computación. Algo que se esperaba realmente observar é que se o sistema nervioso se lle está exigindo máis capacidade cognitiva para manexar dúas linguas, de esperar que se produzan máis conexións sinápticas, porque as conexións sinápticas que se producen nos primeiros meses de vida e que despois hai unha poda, realmente a capacidade de seguir producindo conexións novas existe durante toda a vida. De tal maneira que se observa que hai un aumento da sustancia gris. Sustancia gris son sinapses, podemos pensarlo así, non? Son zonas onde hai neuronas interaccionadas. A medida que hai maior capacidade de manexar unha segunda lingua. E, ademais, este aumento da sustancia gris é maior canto antes aprenda unha segunda lingua. Isto está bastante estudado. Desde que este é un experimento xa ten uns cuantos anos, isto é moi reciente. E cada vez, como van refinando esas técnicas, se ven mirando que debe ser así como isto. Así, que zonas aumentan e que zonas diminúen. Collendo un destes metaanálises que se fan de cando en vez con moitos traballos, pois se sacan cousas como esta, que está amosando pois que zonas da cortiza cerebral e de outras zonas non da cortiza, sino tamén do interior do encéfalo, pois tenden a aumentar de volumen ou de densidade. Son dúas cousas distintas, pero aquí se mestura todo. Persoas que manexan máis de unha lingua. E hai distintas áreas, non? E que teñen sentido, ademais. En concreto, hai unha moi interesante, que esta, que é a cortiza cingulada anterior, que é unha zona que se sabe que está relacionada coa xestión de conflitos. Unha persoa que manexa máis dunha lingua ten que estar continuamente, ou en moitas situacións, tendo control de cal é a lingua que está producindo, que está largando. Hai que estar aí pois xestionando ese router, ¿no?, da produción lingüística. Esa zona tende a incrementar de densidade ou de volumen e está directamente relacionada coa cortiza prefrontal, que é unha zona en onde xestionamos a nosa toma de decisións. Na cortiza prefrontal é unha zona que se chama en psicología e en neurociencia directamente relacionada co control executivo, ¿no?, con toma de decisións e coa nosa xestión de conflito, coa nosa xestión emocional global. Isto é un traballo que saiu hai 2-3 semanas, aí casi nada, que é outro exemplo do mesmo, ¿no? Aquí o que se fai é comparar persoas monolingües con persoas bilingües e se ve que rexións se activan cando isto ten un interés especial. Todas estas zonas teñen que ver directa ou indirectamente coa produción lingüística, pero a hipótese que se manexa é, como son moitas zonas moi espalladas polo encéfalo, e ademais o encéfalo é un sistema de, como se dice, é un sistema de computación distribuída, non é un sistema modular. Pois, se ti aumentas a densidade nerviosa dunha determinada zona, é moi probable que eso provea de capacidades cognitivas que non teñan que ver directamente coa linguaxe, que se teñan outras capacidades, ademais das que tes xa de falar das linguas. E isto é o que se miraba aquí. Aquí se miraba como se comportaban persoas monolingües e bilingües ante un xogo, ante unha ilusión que é visuo-auditiva. É unha ilusión moi sinxela. A persoa está escoitando bips, así, pip, pip, ou se vai separando no tempo, así, pip, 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 bueno, escoita bip, e se une un bip con un flash de luz, con un circuliño que se encende, ou hai distintas configuracións. Resulta que cando escoitamos dous bips, así, con unha separación determinada de tempo, bip, bip, e se pon un único flash, todas as persoas tendemos, non todas, a idea é que tendemos a percibir dous flashes de luz, percibimos dous flashes de luz, e que só nos collen un, non? Porque nos fan bip, bip. Bueno, pois as persoas monolingües perciben dous flashes de luz, tenden a percibir dous flashes de luz. As persoas bilingües non. Porque, e a idea é que se xestionan millor ese tipo de conflitos.
E isto é o que se mide aquí. Nas persoas bilingües hai un aumento da actividade da corteza prefrontal, que é a área del Brodmann número 10, que en principio estaría, é a explicación que damos autores deste traballo, estaría precisamente facendo que non caigan na trampa. Ese sería a historia. Os monolingües caen na trampa e as persoas bilingües. E outro exemplo que vos quería poñer. Este tamén é un experimento antigo, moito máis fácil de facer, é que é outro experimento de capacidades que non teñen que ver directamente coa capacidade lingüística, que é a velocidade de reacción ante unha tarefa de pulsar moi rápido un botón cando tens que, non sei en concreto este experimento como era, non me lembro, pero velocidade de reacción, ese tipo de experimentos. As persoas monolingües son claramente máis, teñen un retraso na velocidade, teñen un retraso, non. As persoas bilingües teñen unha velocidade de reacción menor. Velocidade de reacción menor. Esta velocidade de reacción, ademais, está relacionada coa idade, pero, bueno, en conxunto, que son as liñas discontinuas, as persoas que manexan máis, neste caso eran bilingües, teñen unha velocidade claramente maior, pero ademais é maiorísima, é claramente moito máis rápida, son 100 milisegundos de diferencia, que é moitísimo. En termos de velocidade neuronal, é moitísimo, 100 milisegundos. É un montón de tempo, e pode estudiarse un pouco menos. E despois, outras cousas que tamén se hipotetizaba era que, se tes unha maior densidade de sustancia gris en determinadas rexións do encéfalo, é moi posible que eso sirva do que se chama reserva cognitiva, é dicir, que o sistema sexa máis capaz de sobrevivir a problemas que poden existir, sobre todo coa idade adulta, onde vai producíndose unha morte neuronal co paso do tempo. Os resultados son bastante claros neste sentido. As persoas que conhecen máis unha lingua, de promedio, o Alzheimer, a enfermedade neurodegenerativa en concreto do Alzheimer, tende a aparecer de promedio 4 ou 5 anos máis tarde que persoas que manexan únicamente unha lingua. Estos son exemplos de... Levo 50 minutos, entón podo facer a hora completa, porque teño aquí unha especie de epílogo, que non sabía se iba a ter tempo de contar ou non, pero vou contar. Estos son exemplos do que me comentaba Susana Mayo que podía ser interesante para este seminario, para esta xuntanza. Hai moitísimo. Ao principio vos ponía 6 libros de bilingüismo relacionados ao plurilingüismo e a neurociencia, e hai moitísima información, hai moita xente traballando en moitos tipos de experimentos, a vez que sepan con bebés que teñen 2 días, porque agora as técnicas de imagen permiten facelo. Así que é moi probable que en poucos anos se teña unha información bastante fiable de como funciona realmente isto e dos cambios que hai nunha mente bilingüe. Estas capacidades, isto é un epílogo, pero é unha cosa que me fascina a mí moito últimamente. A mente autoconsciente, o pensamento simbólico, a linguaxe, que están íntimamente relacionadas. E non pode existir linguaxe se non temos capacidade de pensamento simbólico. E ninguna destas dúas, se non temos unha mente autoconsciente, porque están íntimamente relacionadas, evolutivamente o mellor foi así, ou foi precisamente neste sentido, non está moi claro. Hai unha pregunta moi interesante, é ata que punto unha persoa que ainda non ten linguaxe, ou nin sequera pensamento simbólico, ten mente autoconsciente. E o asunto é o seguinte, porque esta reflexión pode chegar de distintos puntos. Esta reflexión collina a partir das ideas dun antropólogo que se chama Roger Bartra, que é moi interesante. E a idea é que a neurociencia, nos últimos 100 anos, nos últimos 50 anos, se ten fixado prácticamente exclusivamente no que hai dentro do cráneo, porque é o que produce a mente consciente, non hai, non? Nos olvidamos do dualismo cartesiano. Todo o que sodes vos, todo o vosso eu, a vosa mente, é o que está producindo ese montón de 86.000 millóns de neuronas que tedes dentro do cráneo. Pero hai algo moi interesante, é que
un encéfalo posto así sin máis, e o pos andar, con enchufas, a corrente, pos andar, non produciría mente autoconsciente se non existe un contorno social. Precisamos da interacción social para producir, para que emerxa a nosa propia mente. Unha das experiencias máis interesantes que transmiten isto é o que pode existir dentro da mente das persoas que son xordas e cegas de nacemento. Non sei se alguna vez reflexionaste sobre como pode ser o mundo interior de unha persoa que de nacemento é xorda e cega e que se relaciona co mundo a través do tacto e dos olores, etc. Hai un documental de Werner Herzog sobre isto, onde reflexiona sobre isto, pero o que a mí me deu unhas pistas máis interesantes foi ler o que escribiu esta señora, tamén a coñeceredes así, seguro, moitos de vos. Helen Keller foi unha muller xordo-cega, morreu en 1968. Ela era de Estados Unidos. Non tivo ningún tipo de educación formal ata os 7 anos. Así que ata os 7 anos era un bicho. Así, unha persoa que realmente interaccionaba co mundo mediante relacións viscerais. Podemos saberlo porque ela mesma o conta. Despois ela aprendeu inglés, aprendeu francés, aprendeu alemán, aprendeu latín, aprendeu grego. Foi realmente unha tía moi especial. Escribiu varios libros e algúns dos seus libros ela reflexiona sobre a súa mente. Ademais o escribe moi ben, tiña unha escrita realmente moi literaria. Ela conta que antes de que fose consciente de que podíamos manexar símbolos para referirnos ás cousas, pois que dentro da súa cabeza non había nada, porque pensade nunha cousa, como se lle ensina a alguén que sexa xordo-cego de nacemento a existencia dos símbolos? Como lle dicen, mira, a movida esta, colega, nós somos uns seres que podemos comunicarnos porque lle poñamos denominacións arbitrarias ás cousas e nos las pasamos de cabeza a cabeza e podemos falar de calquera cousa. Non podo falar de un elefante ainda que non este diante de mí. Como se lle explica toda esta historia a alguén xordo-cego? Bueno, se lle explica, non? Se lle pode explicar con paciencia, pero Helen Keller relata con bastante detalle o momento en que ela foi consciente de que se lle poñían nomes ás cousas e que a partir de aí podía comprenderlo todo, realmente. O momento foi un momento moi concreto. Esta é a súa profesora, Anne Sullivan. Aquí era cando tiña 8 anos, levaba un ano tendo mente autoconsciente, según ela. O momento en donde Anne conseguiu transmitirle o concepto dos símbolos foi un día que lle fixo unha man debaixo de un chorro de auga e ao mesmo tempo na outra man lle facía os xestos na linguaxe que se utilizan cos xordocegos, que son xestos estampados na palma da man, non? Igual que para as persoas que son xordas se utilizan xestos que se poden captar co sistema visual, aquí como tampouco hai sistema visual, pois se estampan. Non é facer a letra, que tamén se pode facer, pero son xestos que se estampan. E facía o xesto, un xesto. Ela aí uniu dúas cousas e dixo, bueno, pois esta cousa debe ser, debe estar facendo referencia a esta cousa rara que sinto aí sempre. Algo. E a partir de aí, pois, Helen Keller conta que antes tiña un estado de vixilia onde non existía. Non tiña nin percepción da existencia do pasado, nin do futuro, nin ninguna sensación de cariño, de amor para outros seres humanos, porque ni siquiera tiña unha consciencia clara de que era él, nin de que eran os outros seres humanos. Por que conto isto? Porque a mí me parece moi interesante esta idea de que unha mente humana, por moi prácticamente completa, porque aquí faltaba a entrada sensorial, ¿no? Pero unha mente humana realmente non chega a producir mente autoconsciente se non existe esa interacción intensa co contorno social, ¿no? E coa linguaxe, de tal maneira que a linguaxe termina por construir o que somos, é unha ferramenta absolutamente esencial. Todo isto, pois, agora mesmo estou tratando de relacionalo co desenvolvemento dos bebés, co que pasa na cabeza dos bebés, pero eso teño que contar en outro momento porque ainda o estou estudiando. Muchísimas gracias por la atención.
turno alguna pregunta. Sí, eso es lo que indica. Si unha persona é obligada a cambiar a súa lateralidade de forma consecuenciante, eso pode generar No sé, es un poco... bueno, é igual, non dá igual, pode generar algo. Pero eso pode dificultar a circulación. Estás obligada a cambiar a lateralidade de forma Non vexo a forma, non. Estou pensando se coñezo un traballo que fale sobre eso, pero non me dou conta de ningún traballo. Onte mismo, estes días se publicou un traballo moi interesante. Non sei se o preguntas por algo que acaba de publicarse. Non, pero ti notaches alguna dificultade especial por forzarte a cambiar a lateralidade? Sí. Vale. Entón son eu que che teño que facer a pregunta. Eu non sabía Non, Adolfo, non funcionaba hoy. Sí, ora. Digo Digo que eu non sabía o que acabas de contar aquí. O que si eu notei sempre é un problema de relación entre a linguaxe e a situación, o posicionamento Pero tridimensional. que te obligaron a cambiar? Eu era zurda e me obligaron a ser dereita. Vale, porque non, eso non está sempre relacionado. Hai unha porcentaxe das persoas zurdas que tenden a ter a área de boca no hemisferio dereito maior que as persoas que son diestros, que somos diestros. Pero non ocorre sempre, entón non se pode correlacionar ou dicir que é unha causalidade, non o sabemos, non se sabe. Si que hai unha tendencia maior, pero non é causal a cousa, pero non se pode decir. E non sei máis sobre eso. Pero hai un experimento moi interesante que se está facendo sobre as capacidades de modificación de plasticidade do sistema nervioso. En persoas que van a ser operadas dun cancro de que a zona, a que a rexión que teñen que extirpar é moi comprometedora para a súa supervivencia ou vida social, sobre todo a súa coa linguaxe, está desenvolvéndose unha técnica que consiste en mover de lado a zona da linguaxe antes de quitar o trozo. Como se me move de lado? Pois se lle produce unha estimulación eléctrica con unhas frecuencias determinadas e unhas intensidades determinadas que se poden ajustando ao longo do tempo, buscamos nos pacientes, conseguiuse, agora xa se ten iso bastante dominado, iso é unha técnica española, están facendo dous grupos de cirurxáns estimulando a zona do tumor que está utilizando para a linguaxe, porque son das linguaxes técnicas que moven antes, obligan as neuronas a marcharse de aí. Se observa, por exemplo, nun caso que se publicou esta mesma semana, que unha persoa que ten a área de Wernicke aquí lle anula con estimulación eléctrica e lle aparece aquí deste lado. E unha vez que atende este lado, lle quitan esta cacha da cabeza, porque non ten un tumor. E ahora mismo hai un rapaz que ata onde se sabe é o único caso no mundo que ten a área de Wernicke no hemisferio dereito e a área de Broca no hemisferio esquerdo fala. Así, bueno, non sei se perfectamente, pero se maneja. Estou só aqui a verificar porque eu tenho andado meio constipada por esta pescoço. Olá pessoal, hoje venho trazer-vos Este é três Bueno, xa, para seguir ben co tempo, xa lle damos paso a Vicente Moedano. Moitas grazas de novo por convidar. Se queda aí. Vai,